Peters. Hai moito tempo, no ano 1594, na cidade de Amberes, naciu unha nena chamada Clara. Mentres outras nenas xogaban ás bonecas ou a ser princesas, Clara prefería observar como a luz do sol entraba pola ventá e xogaban coas cousas máis sinxelas da cociña: un anaco de queixo, unha flor ou un bocado de pan. O seu pai foi o primeiro en decatarse de que Clara tiña un don especial. Aínda que naquela época non era común que as nenas fosen artistas, el regaloulle o seu primeiro xogo de pinceis. Mira ben, Clara, dicíalle con orgullo, o mundo está cheo de detalles que ninguén máis ve se non se detén a mirar. Clara comezou a practicar día e noite. Non quería pintar grandes batallas nin héroes. Ela quería pintar a maxia do que nos rodea. Coa guía de Bran enfrentouse ao seu primeiro gran reto: un acío de uvas sobre un prato de porcelana e un floreiro cheo de flores frescas que semellaban saír do cadro. Clara descubriu que para que as uvas parecesen de verdade, tiña que pintar o brillo da pel e a néboa fina que as cobre. Parece que se poden comer, exclamaba o seu pai ao ver como as froitas cobraban vida. Cada uva e cada pétalo eran para ela pequenas xoias de cor que requerían moita paciencia. O máis difícil de todo era o metal. Clara colocou unha xarra de prata sobre a mesa. A prata era como un espello curvo que reflectía todo o que había no cuarto. Clara pasaba horas estudando como o brillo da luz se retorcía sobre a superficie fría e brillante do metal, para logo practicalo nos seus lenzos. De súpeto, a Clara ocorreuselle unha idea maravillosa e secreta. Se a xarra reflectía o cuarto, tamén tiña que reflectila a ela. Con moito cuidado e un pincel tan fino como un pelo, pintou a súa propia cara minúscula no brillo do metal da xarra. Era o seu segredo escondido nos obxetos máis cotidiáns. Clara tamén quería que todos soubesen que fixera aquela obra de arte, pero nese tempo as mulleres non adoitaban asinar os seus cadros. Entón decidiu ser enseñosa. No cadro de asinar, nunha esquina, como facían os homes, pintou o seu nome, gravado no mango de prata dun coitelo que formaba parte do bodegón. Un día, seu pai entrou no taller e quedou abraiado co que vira. Clara, dixo emocionado, fixeches co metal brilla tanto que daban ganas de tocalo. Bran comprendeu que a súa filla xa non era unha aprendiz, senón unha das mellores pintoras que xamais coñecería a cidade de Amberes. Clara medrou e as súas pinturas viaxaron por moitos lugares. Porén, tras casar, Clara deixou de pintar. Naquela época, as normas dicían que as mulleres casadas debían dedicarse só ao fogar e non podían ser artistas profesionais. Aínda que tivo que guardar os pincéis, o seu talento quedou para sempre atrapado naqueles lenzos cheos de luz. Hoxe, centos de anos despois, nenos como Antía visitan os museos e xogan a buscar os segredos de Clara. Cunha lumpa, Antía busca na superficie das xarras de prata e, de súpeto, atopa. Alí está Clara, sorrindo dende o seu pequeno autorretrato escondido, lembrándonos que a súa arte nunca puido ser borrada. Ahora buscade a Clara. Onde está Clara?